3, Laracha 0, Alondras 2, Bertamirán 0, Rápido de Bouzas 0, Arousa 1, Deportivo B 2, Cultural Areas 1, Barbadas 0, Grixoa 0, Pontevedra 1, Racing Vilalbés 2, Negreira 3, Choco 1, Ordes 2, Dorneda 0 e Boiro 2, Somozas 2. E comezamos precisamente con ese partido de Pasarón polo sorprendente do mesmo, un Pontevedra claro favorito para dominar esta categoría e que foi superado esta tarde en Pasarón polo Racing Vilalbés. Un empate na primeira xornada e unha derrota na segunda. Pobre bagaxe para o Pontevedra, un dos favoritos para facerse co título na terceira división. E iso que aos 6 minutos xa mandaban o marcador grazas a este gol de Benja. O Racing Vilalbés é un equipo modesto pero que soubo aproveitar ao máximo as súas armas. Avisou cun remate de Óscar Martínez ao traveseiro. E empataría no primeiro tempo cun remate de Efrén en posición dubidosa. Non se pode apreciar na repetición o lugar no que se atopa Efrén no intre do centro de Mauro Porati. Mancouse Benja e o seu substituto Richi topou co pau na última xogada do primeiro tempo. Na reanudación o Vilalbés controlou a saída en tromba do Pontevedra e mesmo aproveitou unha xogada rápida de contragolpe na que Efrén, bigoleador, empurrou o centro de José Varela. Quedaban 20 minutos pro final e o equipo de Nando non tivo capacidade de reacción. 1-2, moita marxe de mellora debe ter este Pontevedra se quere aspirar ao título. Outro gran favorito da categoría, o Deportivo B de momento non falla, 2 xornadas, 2 triunfos, iso sí, sen golear, pero neste caso en Abegondo ante a Cultural Areas bastoulle cun 2-1 para sumar eses 6 puntos ao fronte da táboa. O Deportivo B segue con paso firme ao seu inicio de temporada. Desta volta amosou a súa superioridade frente a un Areas que viaxaba a Abegondo con baixas na súa liña defensiva. Malia todos de Devesa non conseguían achegarse á porta rival con demasiado acerto. Dani Iglesias e Cañí eran os homes máis activos do equipo deportivista, pero foi Sibidé quen aproveitou o rexeitamento dunha falta para poñer o 1-0 no marcador. Un gol precedido por ese lanzamento de Cañí que se vai á escuadra. Era o minuto 17 da primeira metade. Tenemos mucho que andar, teníamos que haber dominado mucho más el partido y generar sobre todo ocasiones de gol más claras, ¿no? Es decir, el equipo tiene intención, intenta, pero no hay unha fluidez clara. No segundo tempo o partido mantivo o mesmo guión. O Fabril tiño balón, xogaba en profundidade, mentres que o Cultural Areas intentaba aproveitar os erros locais, pero con problemas para sair á contra. No minuto 78, Dani Iglesias sentenciaba prácticamente o encontro logo desta xogada de ataque que inicia Ángel en a que Óscar nun gran pase lle serve o gol ao 9 branquiazul. Estoy muy contento con el trabajo de la gente, hemos competido hasta el final, hemos puesto difícil las cosas a un equipo que va a estar luchando en otra liga la nuestra, que va a estar luchando por meterse na fase de ascenso, incluso por el campeonato e por un equipo que é un moi buen equipo. Nos intres finais do encontro aínda houbo tempo para a polémica con esta xogada na área local e que o colexiado sinala como penalti, unha pena máxima que David non falla poñendo o 2-1 no marcador, pero xa non había tempo para máis. Repasamos máis encontros desta xornada en terceira. Comezamos co triunfo do Arousa no Baltasar Pujales ante o Rápido de Bouzas, un Arousa que saiu desde o principio do partido convencido do seu dominio e intentando chegar ante a portería contraria. Finalmente conseguiu a vitoria xogando durante moitos minutos en inferioridade numérica. Vemos imaxes da primeira metade e dese dominio exercido polo Arousa, sorprendendo con eses contragolpes o Rápido de Bouzas e tamén en accións a balón parado. Tivo traballo a defensa local. Sen embargo, o partido puido cambiar cando ao pouco de comezar o segundo tempo chegaba esa expulsión. Munín deixaba o partido con esa decisión arbitral por doble cartón amarelo. Nada máis comezar, xa decimos, a segunda metade, así que con todo ese tempo por diante, cun home menos, e a pesar disso, Arousa conseguiu a victoria grazas a ese gol de Eloi Fariña, gol que chegaba no minuto 10 dese segundo tempo. Lóxicamente, de aí ao final, intensificou o seu acoso Rápido de Bouzas buscando o gol do empate. Quizáis esta foi a oportunidade máis clara no minuto 90 para Kiko. Salvou Jorge o Arousa e así conseguiu o seu equipo o triunfo. E, mentres tanto, no poboado empate a un entre o Aspontes e Cerceda. Un partido no que os locais conseguiron adiantarse no marcador logo desta acción. O centro pasado ao segundo pau que aproveita David Amado. Era o minuto 37.
Aí está o tanto, co que se adiantaba o As Pontes, pero o Cerceda, antes do descanso, igualaría o partido grazas a este gol de Peloto. Pase en profundidade, bo control e remate de Peloto para o empate que sería definitivo. Tamén houbo empate noutro dos partidos que repasamos, neste caso a 0 goles, entre o Barbadas e o Grixó. Partidos en moita sustancia o que disputaron o Barbadas e o Grixoa no campo dos Carrís. Un empate a 0 que lle serve aos composteláns para cadar o seu primeiro punto e que lle sabe a pouco o equipo local, que foi quen dispuxo das mellores ocasións. A 4 minutos para o final da primeira metade, o árbitro anulou este gol por fora de xogo de Prada. Na reanudación, os homes de Regal mantiveron o dominio e tiveron novas oportunidades para abrir o marcador. Pero a falta de puntería ou os postes, como nesta ocasión a escasos intres do remate, frustraron a vitoria do Barbadas, que aínda así comeza a temporada nos postos altos da clasificación. Unha clasificación que, como ven, lidera o Deportivo B con 2 vitorias nas 2 xornadas disputadas.